Acabamos de escoitar Para la Libertad, de Serrat. Fermosa canción para empezar a nosa entrevista desta noite. Boas noites de novo, Toni. Como definiríades, bueno, Amnistía Internacional, en este caso ti, que estás aquí con nós, o estado actual dos dereitos humanos no mundo en España? Bueno, lo definiría como preocupante, ¿no? Es decir, la propia existencia da Amnistía Internacional indica que es necesario, ¿no? Que non é a situación idónea, ¿no? Se a Amnistía Internacional existe porque millones de personas en todo o mundo sufren graves violacións de dereitos humanos, ¿no? Miles de activistas, xornalistas, manifestantes pacíficos, sindicalistas continúan a ser perseguidos, ameazados, encarcerados, torturados ou asesinados polo mero feito de disentir, ¿no? No último ano, a Amnistía Internacional documentou ataques contra a liberdade de expresión en 89 países. Estes ataques foron especialmente intensos no norte de África e en Oriente Medio, coincidindo con a maior actividade por parte dos manifestantes que reclamaban cambios políticos e dereitos humanos na rexión. A pesar da tendencia mundial hacia a abolición da pena de morte, nunha década redúcese de 31 a 20 os países nos que se levan a cabo execucións. Nos países que se manteñen as condenas a morte aumentou o número de execucións dun modo alarmante. En Irán unha persoa pode ser condenada a morte por adulterio, sodomía ou por apostatar. En Pakistán pode ser condenada a morte por blasfemar, en Arabia Saudí por bruxaría, en Zambia por roubar con violencia, en China por delitos económicos. En moitos países as persoas son condenadas tras suicios injustos que non cumpren as normas internacionais sobre garantías procesuais e baseándose en confesións obtidas mediante tortura. En Estados Unidos ou en Xapón executanse a persoas que padecen trastornos ou enfermedades mentais. En Irán e en Arabia Saudí ou Yemen executanse a menores de idade ou a persoas que eran menores cando presuntamente cometeron os delitos dos que se les acusa. 950 millóns de persoas deitanse cada noite con fame. Unha de cada 3 mulleres no mundo é golpeada, obrigada a manter relacións sexuais ou sometidos a algún tipo de abusos. Cada ano máis de un cuarto de millón de civis son asesinados en conflitos nos que non participan. O sea que digamos que sí, cifras, o panorama un pouco desolador, ¿no? Non son realmente optimistas, ¿no? Con respecto a España, preocúpanos especialmente os dereitos humanos das persoas emigrantes. Nos últimos anos hubo ¿empezo de novo? Vale. Con respecto a España, preocúpanos especialmente os dereitos humanos das persoas emigrantes. Nos últimos anos con respecto a España, preocúpanos especialmente os dereitos humanos das persoas emigrantes. Nos últimos anos hubo en España un aumento de denuncias de abusos e discriminación contra cidadáns estranxeiros e membros de minorías étnicas como os musulmáns. Nos preocupa especialmente que os casos non sexan aillados, senón que se detecta un incremento preocupante de actos discriminatorios no ámbito laboral, educativo, no acceso a vivenda, a lugares de ocio. Todo lo vai acompañado, ademais dunha preocupante crecemento de casos de tortura e malos tratos a inmigrantes ou minorías étnicas por parte de axentes do Estado. Preocúpanos o déficit de protección xurídica que teñen os dereitos económicos, sociais e culturais en España. Ni siquiera a Constitución española os protege aceitadamente e nada se fixo para cambiar a situación e adecuar o marco xurídico español ás normas internacionais que España ratificou. O dereito a vivenda ou o dereito á saúde, sendo dereitos humanos, non poden ser reclamados nin defendidos nos tribunais de xusticia español, do mesmo xeito que o dereito á liberdade de expresión, o dereito á folga ou o dereito á educación. Ademais, coa crise económica xa se abordaron medidas no ámbito da sanidade que poden limitar o dereito á saúde dos colectivos inmigrantes, colectivos especialmente vulnerables, como poden ser as vítimas de violencia de xénero. Nestes momentos, dende a Amnistía Internacional estás a estudiar os efectos que a nova reforma sanitaria podría ter ou tería sobre estos colectivos. Tamén nos preocupa que en España moitas persoas estean a ser desalosadas dos seus fogares sin aloxamento alternativo aceitado, que haxa desaloxos forzosos e que non se protexa as persoas que sofren esta práctica que é ilegal, tal e como pediron varios organismos de Nacións Unidas.
Continuamos a traballar para que se investiguen axeitadamente as denuncias de tortura e malos tratos infrinxidos por algúns membros das forzas da seguridade, para que se leven aos responsables ante a xusticia, tal e como recomenda tamén Nacións Unidas. Nos preocupa as vítimas da guerra civil e o franquismo, que se lles continúa a negar o seu dereito á verdade, á justicia, ou ter unha reparación por crímenes que as leis internacionais clasifican de crimes de lesa humanidade, que non prescriben nin poden recibir amnistía. Estes, digamos que son algúns dos motivos de preocupación que ten a Amnistía Internacional con respecto aos dereitos humanos en España, en ¿no? España. Credes que todavía sigue vigente a Declaración de Dereitos Humanos? Credes que todavía ten que ser o noso referente na loita polos dereitos? Bueno, o traballo da Amnistía Internacional fundamentase na propia declaración, é dicir, o que traballamos, polo que traballamos ou polo que nos esforzamos para que a declaración se xa unha realidade para todas as persoas, non? Bueno, nos parece que é un texto moi intelixente, é dicir, que se fai nun momento determinado no que hai unha sensibilidade especial, porque se sabe que o non respetar o dereito das outras persoas pode elevar a situacións catastróficas, o sea, verdadeiramente terribles. Bueno, o sea, creemos que en realidade que é o texto que debe de guiar, e de feito os gobernos así o dixeron, é dicir, os gobernos que firmaron a Declaración de Dereitos Humanos así o dixeron, dixeron que iba a declaración iba a ser a guía das súas políticas. Polo tanto, eso que debe de ser, o sea, creemos que a Declaración Universal o que tense que facer é realidade, e convertirse non só na guía, o sea, convertirse na guía dos gobernos, é dicir, os gobernos deben de facer políticas encaminhadas a que os dereitos recollidos nesa declaración sexan unha realidade. Claro, o problema non é o texto, sino é a aplicación do mesmo, non? Que non existe en moitos casos, ou non existe como debería de existir. De feito, en moitos casos son os propios gobernos os que firmaron a declaración e os que se comprometeron a defender esos dereitos que nos violan, non? Ou ben, a veces os violan e en outros casos saben que son violados e non fan absolutamente nada para impedilo. Falabas antes, bueno, da situación dos dereitos humanos en España. Concretamente, en que campañas estades centrados? Ou que campañas son as máis importantes que levades a cabo en España? Bueno, en este momento, o sea, Amnistía Internacional é un movimento internacional, ¿no? O sea, que por lo tanto as campañas que levamos en España son as campañas que levamos en Francia, en Estados Unidos, en Argentina, ¿no? En este momento a Amnistía Internacional está traballando pues, en a pena de morte, coa que buscamos que no mundo se poña fin a esta pena, que é unha pena cruel, degradante e inhumana. Estamos traballando na campaña Sisignidade, que buscamos que os gobernos, os organismos internacionais e as empresas rendan contas e poñan fin aos abusos que seran e agudizan a pobreza. O traballo de moitos anos da Amnistía Internacional na defensa dos dereitos humanos sérvenos para saber que a pobreza é consecuencia directa de violacións de dereitos humanos, que teñen culpables e que esos culpables non son os pobres. Estamos tamén traballando na campaña Facer Realidade de Justicia Internacional, que con ela exiximos e buscamos que os perpetradores de crímenes internacionais rendan conta por eles ante a justicia e que as súas vítimas o teñan verdade, justicia e reparación. Traballamos tamén na campaña Seguridade con Dereitos Humanos. Con ela pues, buscamos poñer fin ás violacións de dereitos humanos que se cometen no contexto do terrorismo, a loita contra o terrorismo e a seguridade nacional. Coa campaña poñemos en evidencia os gobernos que violan os dereitos humanos en nome da seguridade nacional ou a loita contra o terrorismo, ou que utilizan a amenaza do terrorismo como excusa para socavar os dereitos humanos. Tamén traballa a favor dos dereitos das vítimas do terrorismo e da violencia de grupos armados. Traballamos tamén na campaña por un tratado a prova de balas, coa que pretendemos que se regule o comercio de armas e impedir que cheguen a zonas de conflitos en mandos que cometen crimes de guerra e graves violacións de dereitos humanos. É un contrasentido que se lle pida aos gobernos que non disparen contra manifestantes pacíficos e logo se lles vende as armas que se sabe que é moi posible que vayanse a utilizar para cometer violacións de dereitos humanos. No mundo exercese un maior control sobre o comercio de plátanos que sobre o comercio de armas. O cal di bastante do noso mundo, non? Sí, eso di bastante.